Emprégase o termo nomofobia para referirse ao medo irracional a estar sen o móvil e a non poder empregalo, non? A adición é tanto en maiores como en adultos. É unha enfermidade que se caracteriza por unha forte dependencia a ese dispositivo tecnolóxico, non? Pola necesidade de estarlo empregando a cotío, de non ser consciente do que se está pasando o tempo con el, non? É un indicador claro de adicción cando o móvil interfire pois, noutras tarefas e responsabilidades na actividade de cotiá, non? Por eso podemos identificar como sinais de alerta pois, o feito de deixar de lado actividades que antes gostaban e que non cumplir coas obrigas que se posúen ou que cada vez se necesita estar conectado durante máis tempo, incluso se chega a mentir sobre o tempo e a frecuencia coa que se conecta, se disminúen as horas de soño ou de descanso, non? Ou se prefiren as relacións a través deste dispositivo en vez de ao contacto presencial, non? Son 3 as estrategias claves coas que podemos atallar esta problemática e minimizar os factores de risco, non? En primeiro lugar, restringir o uso pactando un horario concreto e limitado. Tamén é importante estimular actividades alternativas, deportes, ocio, visita a amigos, saídas culturais, xogos tradicionais, de mesa, etcétera, etcétera. E, finalmente, activar a comunicación e o diálogo na familia, non? O traballar conxuntamente ou compartir no ámbito familiar.